Terminamos esta semana, hoxe sábado, aquí na Pobra, manifestándonos contra a gran mentira de Altri, con milleiros e milleiros de persoas. Persoas que están hoxe aquí de maneira incontable protestando contra esta gran mentira que é Altri. A mentira que se abrazou Rueda, que xa demostrou que a súa única maneira de facer as cousas é mentindo. Dixo que non afectaría medioambientalmente a Galicia este proxecto, e mentiu. Dixo que habería 4.000 empregos, e mentiu. Dixo que era viable económicamente, e mentiu. E hoxe está un proxecto como este pedindo 250 millóns de euros a fondo perdido. Así monta un proxecto calquera. Rueda basou toda a súa política nunha mentira. E hoxe estamos protestando contra esa mentira, porque é un proxecto que ninguén quere, que Galicia non quere, que Galicia non necesita. E por eso estamos aquí reclamando que Altri non, porque Rueda non pode soster a súa mentira. E ademais ten que dar explicacións. Por que ten tanto interese neste proxecto? E isto é o que demandamos nós, milleiros e milleiros de galegos que están aquí. E falando de mentiras, mañá en Viveiro, na Mariña de Lugo. Por qué? Porque a sanidade pública merece que a defendamos e ali nos mobilizaremos tamén contra a gran mentira que sostén o PP na sanidade pública.